O presidente dos mariscadores da Guiñou comezou o día cun gran susto. A súa embarcación foi atacada nesta madrugada e ameceu danada por un artefacto incendiario que danou a planadora, pero que puido causar un dano maior. Este martes se presentaba como un día normal de traballo para o presidente da agrupación de mariscadores da Guiñou, Manuel Ángel Reiriz. Sen embargo, cando ia preparar a súa embarcación para unha nova xornada do mar, viu que estaba danada cunha zona queimada no seu interior. Levantámonos para o mar, que sorpresa que, bueno, que nos había ali un bote acelerante e, bueno, causado a propósito, claro está, que ardeu-nos parte do telemando, GPS, plotter, sonda, pero, bueno, está traballando as autoridades no tema, para científica, para tratar de esclarecer que a maior brevedade quen poden ser os culpables de nunha cousa sin sentido, é verdade, porque as cousas se, non se arreglan así, ese non é o camiño. Se hai algún problema que eu non sei de que índolo pode ser, nin que motivo, non é o camiño arreglando con eses, bueno. A Policía Nacional e o seu equipo da científica achegáronse ao lugar, xa que a embarcación estaba situada ao lado da vivenda de Reiriz para recopilar probas e determinar quen puido ser o autor ou autores deste incidente. Estuvieron tomando huellas e agora van a revisar todo para tratar de dar cos autores que eles creen que de moi lesos non deben de ser. Os feitos ocorreron nesta madrugada, polo que Reiriz nin o seu irmá se decataron deles. Chegamos, estaba todo ardido, estaba apagado o fuego e, bueno, estaba ali o bote co acelerante, e apagouse solo, con a sorte que como estuvo, estaba mollado, se cadra a ser no bran, e estaríamos falando dunha tragedia, máis dunha catástrofe, porque hai 50 litros no tanque, e o cofiso sabía ben o que facía. Puxo o acelerante mismo en riba do tanque. E, bueno, 50 litros de combustible, podían estar falando unha verdadeira desgracia. Os rapaces dormen ali ao lado, na habitación, e, bueno, sería unha desgracia. Pero, bueno, ás veces non valoran o alcance das consecuencias que podía traer semejante animalada. Xa que a planadora estaba situada ao carón da súa vivenda. Fijada á ventana da casa, e, bueno, estuvo, gracias a Dios, todo o que se pode arrancar con cartas non é un problema. Todas as hipóteses están abertas e Reiriz afirma que non ten problemas con ninguén, polo que tamén se determinará se foi un ataque persoal ou unha gamberrada. Todos sabemos que, estando nunha directiva, eu xa levo 10 anos, sempre, bueno, hai casos e aislados, xa me teñen rayado o coche ou rompelo con espello, pero chegar a este extremo, cruzar esta línea tan fuerte, eu non acordo a nadie, meterlle ese fuego na casa, na lancha, máis sabendo que iba a arder a casa, se entra o fuego ao tanque, con 50 litros, non acordo semejante animalada. Que agarda que a Policía Nacional dea rápido cos autores deste incidente.